A reactivación da zona vella de Pontevedra será unha das cuestións que o Partido Popular levará ao vindeiro pleno municipal. El casco histórico de nuestra ciudad se ha estancado. Creo que es la palabra que podemos decir, no está progresando adecuadamente. Y tenemos que pensar que el casco histórico es un eje fundamental de la ciudad por muchas cosas. Primero, por historia; segundo, por localización; tercero, por su interés turístico, y luego tenemos que encuadrarlo dentro de las sinergias que puede tener con el Camino de Santiago. A formación presentará no pleno unha moción con medidas para conseguir este obxectivo. Unha das propostas pasa por estudar a revisión do Plan Especial de Protección e Reforma Interior e Conservación Artística, o PEPRICA. Pros populares é demasiado restritivo. Conozco muchísimos casos de obras que estarían perfectamente integradas y por una aplicación estricta de algún artículo del PEPRICA se han quedado sin hacer. La realización de un nuevo PEPRICA que mantenga los estándares de cuidado de nuestro patrimonio, pero que no haga imposible la realización de obras en el casco histórico. Reforzar o persoal pro estudo das licenzas do casco histórico para acurtar tempos e a creación dunha liña de axudas municipais para a rehabilitación de vivendas son outras das medidas. Vamos a intentar que haya familias que se integren en el casco histórico. Y para ello, desde el Concello, una de las cosas que podemos hacer es proponer ayudas a la rehabilitación de la vivienda en el casco histórico. Hasta 12.000 euros ou un 25% del valor de la reforma. Domínguez puxo tamén o foco sobre a seguridade, aposta por reforzar a presenza da policía local para evitar altercados. Ademais, reclama que se endurezan as multas contra os que fagan pintadas no casco histórico. Que aquellas pintadas que sean en edificios de bien declarados de interés cultural deben ser muy graves, de hasta 3.000 euros, además de la exigencia de reposición de la situación alterada a su estado original. Pero además, aquellos que no sean bienes de interés general, en vez de muy grave, la infracción debe ser grave, las multas serán hasta los 1.500 euros. Para evitar as pintadas, o voceiro popular defende a creación de espazos legais para realizar grafitis e dunha unidade de limpeza municipal específica para eliminalos. Outro dos puntos da moción pasa por dinamizar a praza de Abastos, especialmente o espazo gastronómico do primeiro andar.